Profundaremos agora nese grupo de verbos semirregulares que presentan alternancias vocálicas. Que son as alternancias vocálicas? En que consisten? Consisten en que a vogal radical, que é esa vogal que vai dentro da raíz, e por iso se chama vogal radical, non a debedes confundir coa vogal temática, porque a vogal temática vai xusto despois da raíz, pero fora desa raíz. A radical non vai dentro da raíz. Pois consisten esas alternancias en que esa vogal, a radical, abre en determinados tempos e en determinadas persoas. Abre pasando dunha vogal máis pechada a unha vogal máis aberta. Pode pasar de I a E, de E pechado a E aberto, de O pechado ao aberto, ou mesmo de U ao aberto. Fixádevos que o O aberto se fai en galego, se representa como un C ao revés, e o E aberto sempre se representa como un 3 ao revés. En que tempos acontece isto? Isto acontece no presente de indicativo, ás veces tamén no presente de subxuntivo, pode incluso pasar na segunda persoa do imperativo, e nos verbos irregulares, que eran aqueles que tiñan distintas raíces, pode pasar neses tempos que se fan coa raíz do pretérito, vale? En que persoas se dan estas alternancias, estas aberturas da vogal? Danse na 2, 3 e 6, é dicir, no ti, el, eles, e ás veces incluso na primeira persoa. No caso do imperativo, danse na P2, sempre na P2. En que verbos se dan as alternancias vocálicas? Danse nos verbos semirregulares, nun grupo de verbos semirregulares, xa o dixemos antes, pero tamén en moitos verbos irregulares, e isto é o curioso, que os verbos irregulares teñen como unha dobre complexidade. Por un lado, presentan distintas raíces, como xa explicamos noutro tutorial, e tamén agora presentan alternancias vocálicas. Alternancias vocálicas nos presentes e tamén neses tempos que se fan coa raíz do pretérito. Por exemplo, o verbo dicir é un verbo irregular, porque ten varias raíces. Dic, de dicir, que é a do infinitivo, a do presente dig, de digo, a do pretérito dix, de dixen. Ben, pois, cando teñamos un tempo que se fai coa raíz dix, é dicir, coa raíz que presenta o verbo dicir no pretérito, aí é onde temos tamén as irregularidades, é dicir, neses tempos que se fan coa raíz do pretérito. Imos ver agora as alternancias vocálicas indo conxugación a conxugación. Na primeira conxugación temos un grupo de verbos que abren no presente de indicativo, no presente de subxuntivo e no imperativo. En que persoas? Nos presentes abren na primeira, segunda, terceira e sexta. E no imperativo abren na P2. Que verbos temos aquí? Pois temos verbos como xogar, colgar, negar, probar, hai máis. Son verbos, se sodes castelán falantes, que cando os traduces ao castelán e os pos na primeira persoa do presente de indicativo, atopas un ditongo. Por exemplo, yo juego, yo cuelgo, yo niego, yo pruebo. Esta é unha pista que vos pode axudar a saber cuáles son os que en galego van alternando nestes presentes en imperativo. Aínda así, hai algúns verbos que tamén alternan e que non presentan ese ditongo na primeira persoa do presente de indicativo, por exemplo, levar. Pero esa pista funciona en moitos verbos. Ben, aí tedes o verbo xogar, como vos acabo de dicir, abre na 1, 2, 3 e 6 do presente de indicativo, na 1, 2, 3 e 6 do presente de subxuntivo e na P2 do imperativo. Despois temos outro grupo de formas verbais que rematan en exar, enar, ear, onar ou oar e que sempre presentan vogal radical pechada. Pasemos agora á segunda conxugación. Aí temos unha serie de verbos que abren só no presente de indicativo, esta vez non abren no presente de subxuntivo nin no imperativo, e no presente de indicativo abren as mesmas persoas que abrían os primeiros que vimos ao falar da primeira conxugación, é dicir, abren na 1, 2, 3 e 6. E aí temos verbos, por exemplo, como querer e poder, que son irregulares.
É curioso porque os verbos irregulares teñen unha alternancia que vai moito máis alá do presente de indicativo, pois dáse tamén en todos os tempos onde presentan a raíz do pretérito. Por exemplo, o verbo querer, entón, abre no presente de indicativo na 1, 2, 3 e 6. Pero como verbo irregular que é, abre tamén noutros tempos. En que tempos? Nos tempos onde presenta a raíz do pretérito. A raíz do pretérito é a raíz quix, vale? En que tempos? No propio pretérito, fixadevos que non abre na primeira persoa porque ten un i, abre na 2, na 4, 5 e 6. Isto é bastante peculiar, non? Despois, no antepretérito, abre na 1, 2, 3 e 6. Aquí xa un pouco máis normal porque abre nas persoas nas que soen abrir todos estes verbos. No pretérito de subxuntivo, volve a abrir na 1, 2, 3 e 6. Como vedes, sempre nos tempos que presentan a raíz do pretérito. E no futuro de subxuntivo é super curioso porque aquí abre nas 6 persoas. É dicir, verbos irregulares. Nos tempos feitos coa raíz do pretérito hai tamén aberturas. Ben, hai outro segundo bloque de verbos da segunda conxugación e estes o que fan é abrir outra vez no presente de indicativo, xa non no imperativo, xa non no presente subxuntivo, pero abren na segunda, terceira, sexta persoa. Non abren na primeira, como pasaba co primeiro bloque dos da segunda conxugación. E aí temos verbos como comer ou beber. E hai tamén outros irregulares como ter e vir. Aí tedes o verbo comer, que segue o modelo de beber. Abre en todo o tempo no, fixádevos, presente de indicativo na 2, na 3 e na 6. É curioso é o verbo vir porque leva acento diacrítico na P2 e na P3 do presente de indicativo. O levar acento diacrítico automáticamente a vogal que presenta é unha vogal aberta, fronte ao verbo ver que presentaría vogal pechada. Por exemplo, no verbo vir eu veño, ti ves, aberta, el ven. Nos vimos, vos vides, eles veñen. Que pasa no ver? Eu vexo, ti ves, el ve, nos vemos, vos vedes, eles ven. Sempre con vogal radical pechada. Estades vendo agora un verbo irregular, o verbo ter, que abría na 2, 3 e 6 no presente de indicativo. Como a maior parte dos verbos irregulares, tamén abre neses tempos onde aparece a raíz do pretérito, que é tiv. Entón, onde abre? No propio pretérito, na 2, na 4, na 5 e aínda que non se vexa, tamén na 6. Curioso, non? Porque abre na P4 e P5 tamén. Igualmente abre no antepretérito, vedes? Na 1, 2, 3 e 6. Agora tamén na 1. E tamén abre, porque ten a raíz tiv, no pretérito subxuntivo. En que persoas? 1, 2, 3 e 6. E por último, no futuro de subxuntivo, na 1, 2, 3, 4, 5, 6, é dicir, en todas as persoas. A diferenza, entón, está no presente de indicativo, porque aquí non abre na primeira, senón na segunda, terceira e sexta. Algo diferente do que pasaba co verbo querer e poder. E despois temos outro terceiro grupo de verbos que sempre presentan vogal radical pechada. Estes non nos dan todos eses quebradeiros de cabeza, de en que persoa abren, en que persoa pechan, sempre pechada. E cuáles son? Son os verbos de ver, crer, ler e ver. E por último, hai outro grupiño que rematan en ecer e aquí hai discrepancias porque unhos sempre presentan vogal radical aberta e outros pechan. Dous deses verbos que rematan en ecer e que abren son quecer e esquecer. Fácil acordarse. Entón, fixadevos en quecer. Abre na 1, 2 e 3 e na 6. Vale? Porque estes abren tamén na primeira persoa do presente. E, mirade que curioso, abren na P2 do imperativo e na 1, 2, 3 e 6 do presente de subxuntivo. Que pasa na terceira conxugación? Na terceira conxugación imos falar de tres modelos de verbos. Os primeiros son aqueles que pechan a vogal radical
no presente de indicativo na 2, 3 e 6. Que verbos son? Pois son estes verbos: espir, vestir, agredir, reflectir e adherir. Son verbos que, insisto, pasan de I a E pechado. Por exemplo, eu ispo, ti ispes, ispe, espimos, espides, ispen. Agrido, agrides, agride. Agredimos, agredides, agriden. Reflicto, reflictes, reflicte. Reflectimos, reflectides, reflicten. Adhiro, adhires, adhire. Adherimos, adherides, adhire. Coidado con reflectir, sabedes que o grupo consonántico CC, CT, simplifícase perdendo o primeiro C cando antes vai un I ou un U. Pero, non obstante, en reflectir non se dá esa norma, é unha excepción. Eu reflicto con CT, ti reflictes con CT e así sucesivamente. Despois temos un segundo bloque de verbos nesta terceira conxugación que pasan na súa vogal radical de U a O aberto, é dicir, que se U abre salta 2 graus, porque non só pasa ao pechado, sino a un O aberto. En que persoas e en que tempos? En que tempo? No presente de indicativo. En que persoas? 2, 3 e 6. Entón, aquí temos verbos como fuxir, dormir ou cuspir. Eu fuxo, pero ti foxes. Eu durmo, pero ti dormes. Eu cuspo, pero ti cospes. E, por último, hai un grupo de verbos que pasan na súa vogal radical de I pechado a E aberto, é dicir, que saltan 2 graus. En que tempo? Outra vez no presente de indicativo. En que persoas? Na 2, 3 e 6. E aí temos verbos como servir, seguir, sentir ou mentir. De tal xeito que eu digo, eu sirvo, pero ti serves. Eu sigo, pero ti segues. Eu sinto, pero ti sentes. Eu minto, pero ti mentes. Estades vendo varios verbos que seguen o modelo de servir e outros que seguen o modelo de dormir. Curioso é o verbo fundir. Cando o verbo fundir significa render, entón ten alternancia, pero se significa derreterse, o que lle pasa ao queixo cando se mete no microondas, ou fundirse nas profundidades dun líquido, entón non ten alternancia.